primeiro os rapaces que acaban este fantástico campus que non só é de Viana, senón que colle toda a comarca, e hai moitos rapaces que poden así entrenar e disfrutar, facer como dixo Germán, unha gran labor dunhas canteras deportivas para ter o todo. Nesta legislatura o goberno provincial decidiu facer 11 campus en toda a provincia para facer unha rede de apoio e unha rede de campus para que, como cambiar o xa sintético, para ter en toda a provincia poder desenrolar non só aquí, senón en todas partes unha liga e unhas escolas que en condicións, co cual o noso empeño foi poder arreglar todo os campus da provincia. Como dixo o alcalde, unha petición do Concello e nós, lógicamente, decidimos apostar por Viana, porque era a cabeceira da comarca principalmente, e porque Viana sempre foi un club con historia, e esperemos que agora con este campo volva a ter esa gran historia que volve a ter moitos éxitos. Enhoraboa.